Galegos no mundo chegamos máis lonxe que nunca. Estamos en Nova Zelandia, os nosos antípodas. Aquí a vegetación é exuberante e as paisaxes incríbles. Neste país que está considerado o menos corrupto do mundo, a maioría da súa poboación é de orixe europea, pero convive pacíficamente cos maorís. Aquí a todos se lle chama kiwi, non só a froita, tamén os nativos e a un paxaro que é o emblema nacional. Oxe, en Galegos no Mundo, benvidos a Nova Zelandia. Isto é Hobbiton, é o set de rodaxe da triloxía del Señor dos Anillos, de Lord of the Rings. Esta é unha das actividades que podes facer na torre, tirarse da torre para baixo. Pero comigo non contedes, que eu non me tiro. Te podes notar, aquí non huele a praia. En Galicia huele, debe ser as mareas ou algo así, pero aquí non hai olor da praia. Po todo menos isto. Pois isto é o que hai que vir de ver a Nova Zelanda, que é natureza, natureza, natureza. Una parte importante de este espectáculo es la danza de la jaca. José y a su mujer Fanny vinieron de Lúa de Mel a Nueva Zelanda y enamoráronse del país. Tenían un buen trabajo en Barcelona y después nació Neve, a su hija. Sabendo que os comezos iban a ser duros, deixárono todo e viñeron á terra onde se rodou a triloxía do Señor dos Anéis. Hola, Xosé. Hola, paisana. Benvido a Nova Zelandia. Pois eu son Xosé, son de Silleda. Vim aquí ca miña muller e ca miña nena pois hai cousa de menos dun ano, máis ou menos. O meu traballo originalmente era no audiovisual, pero agora mesmo estou encargándome de cuidar da rapaza, que é un traballo bastante bonito e sacrificado. Ademais, cuidar da casa. Estamos nun sitio que para min ademais é moi especial, e por iso veño equipado, porque isto é Hobbiton, é o set de rodaxe da triloxía del Señor dos Anillos, de Lord of the Rings, e que agora tamén o foi para o Hobbit, que foi a estas últimas tres películas que fixo Peter Jackson aquí en Nova Zelandia. Como veredes, é un sitio orográficamente increíble, que non me extraña que elixiran para esta localización, porque dá moito de sí, e a verdade é que remite bastante o que era a Terra Media de Tolkien. E incluso as partes que non remitía, eles encargaron de traballalas. Hai moitas cousas que foron plantadas aquí para lembrarnos a Terra Media, cousas que non eran propias de aquí. Incluso se fixeron, diríamos, un casting de ovellas, trouxeron ovellas que non eran. Porque isto que era? Que era isto? Pois isto é unha zona de granxeiros, e isto era, o sea, basicamente terreno de pastizal para ovellas, incluso algunhas vacas tamén. Bueno, aí foi parte do problema, ter que negociar cos granxeiros para poder acondicionar todo. Mire, logo, por que non lles valían as ovellas de aquí? Pois vas a rir, pero sei que porque eran demasiado modernas e non se adecuaban exactamente o que Tolkien reflexara no libro. E de feito, comentábanos que algunhas das ovellas, que eran tan importantes, tiñan hasta dobles, o sea que podedesvos facer unha idea do presuposto que podía manexar esta producción para ter ovellas protagonistas e ovellas extras. O sea que, sí, aquí veredelo que hai moitos cartos metidos e ben metidos. E isto que vedes aquí, Mónica, calquera persona que vise a película pode recoñecelo. Nin máis nin menos que a casa de Bilbo e de Frodo. Onde todo comezou, onde toda a triloxía empezou a funcionar cando apareceu aquel anel. Aquí incluso neste banco tiña lugar unha secuencia que tamén podemos lembrar, que estaban Gandalf e Bilbo fumando. Levándose unha cousa divertida, que tiñan un problema co sol, que necesitaban que o sol se puxese polo lado contrario, onde se pon realmente nesta zona. E que fixeron? Pois moi sinxelo, convertiron un amanecer nun atardecer. E ademais esta casa ten un engadido, que son as vistas, que podedes ver todo Hobbiton, podedes ver esa árbore de abaixo, que era onde tiña lugar a festa de cumpleanos de Bilbo, cando poñía o anel e desaparecía. Pois iso ten lugar aí abaixo.
Isto que ves, Mónica, é outro dos lugares perfectamente recoñecibles da película. Na primeira secuencia de The Lord of the Rings, na Comunidade del Anillo, aquí chegaban Gandalf e Frodo co seu carro. Bueno, é unha das imaxes que casi todo o mundo recorda. E quero aproveitar tamén para Maino, Anán, este é un dos sitios da película que tanto vos gusta. E agora vou vos enseñar esta parte de aquí, que é unha casa na que a día de hoxe pois, se usa como bar para os turistas. Que lle tomamos logo? Pois unha cervexinha, a parte esta é específica, fan aquí, solo podes tomar aquí. E a parte teño que dicir que está ben boa, ademais con música celta de fondo, casi casi estamos na casa. E agora onde imos? Pois se vos parece, como xa visitamos todo isto, podemos ir a miña terriña, a Devonport, de tornar a familia ademais. Perfecto. Cheers. Cheers. Colegas no mundo, welcome to Hobbiton. Galegos no mundo, welcome to Hobbiton, New Zealand. Bueno, pues estamos en Devonport, na miña viliña que tanto cariño lle teño. Isto é a ribeira norte de Auckland, de lo que é a cidade, do centro, que está xusto do outro lado. Aí abaixo está o ferry, está o mar, que ese ferry que a miña muller Fanny colle todos os días. E basicamente esta é unha vila moi turística, con moitísima xente que ven da propia cidade ou que veñen de fora, pues, porque é unha das vilas históricas daqui da zona. E que fai onde se lleva nos antícolas? Pois vivir, basicamente. Bueno, é unha historia que vende moi atrás, porque Fanny e eu estivemos aquí de lúa de mel no ano 2007 e gustounos isto, enamorámonos de Nova Zelandia, enamorámonos da xente e finalmente de Devonport. Porque ti a que te dedicabas alá? Eu, bueno, nos primeiros anos traballaba no audiovisual, despois vivimos en Barcelona e aí fixen un pouco de todo, traballei en turismo, en outsourcing e nada, pues, nun futuro non moi lonxano terei que introducirme de novo no mercado laboral, pero de momento pois estamos intentando facer a vida entre os tres. E aquí está a praia de Chelnam, que é unha das máis grandes de Devon, porque esperamos poder ir no verán, cando mellor un poquinho tempo, que nos queda aparte, podemos ir andando, quedándonos moi cerquiña da casa. E todo isto é o Hauraki Gulf, que domina toda a baía de Auckland, e ao fondo está a illa de Rangitoto, que é unha das dúas illas grandes que hai aquí alrededor de Auckland, despois está a de Waiheke. E ides moito a cidade? Pois moito non imos, Fanny vai traballar, pero aparte diso moito non. O que si desde aquí arriba o que temos é unha das mellores vistas do que é o Skyline e do CBD. E te destina aquí? Pois temos, además temos un dos bons, de verdade, dos que xa non quedan. De feito é o cine máis antigo de todo o hemisferio sur, aberto como cine, do ano 1912. Carai. E aparte non só é un cine de relevancia, senón que a min estáme sendo especialmente útil, porque eu veño a traballar aquí nas fines de semana, a botar unha man como voluntario. E chamase Victoria, é unha historia ben curiosa, porque, bueno, é o nome da rúa, pero cando nos viñamos a Devonport, para a caída de vivir aquí, vimos este sitio, definitivamente foi a gota que colmou o vaso e que o dixen quero vivir aquí. Por qué? Porque o único cine da miña vila de Silleda, que pechou aí xa 30 anos, era o cine Victoria. Entón, pechou o seu círculo, abriu o meu ceo, e dixen, este ten que ser o meu sitio. Xosé, como sobrevive un cine como ese? Pois sobrevive como pode, como casi todos. Facendo teatro, facendo concertos, facendo cine, traendo, combinando proxeccións, poñendo películas máis comerciais con menos comerciais. Cine europeo, como podedes ver aquí, temos pois, unha película francesa, na casa, menú de gustación, que é catalana, moi curioso. Como podedes ver aquí tamén no póster, ahora mismo estamos proxectando o Hobbit, que xa vistes en Hobbiton. Non estamos proxectando a película, pero si o trailer. Vaya, vista máis chula, xa sei. Pois sí, podeste facer unha idea de por que vos trouxen aquí, non? Esta é unha das cousas boas que temos aquí en Devon, porque temos unha vista do Skyline e do CBD que, vamos, non sei se o digo eu, pero a mí, polo menos, pareceme espectacular. E só me falta agora enseñarvos unha cousinha que para min é o máis importante deste país, o máis importante para min. Bueno, as miñas nenas, así que se queredes, imos a casa e ali podemos velas. Por favor. Pois aquí estamos, Mónica, galegos, na miña casinha meu lar. Así que, se queres, podemos entrar e estarán Fanny e Neve, falamos con elas tamén. Hola, nenas, aquí estamos. Hola, que tal? Aquí veñen Mónica e compañía.
Hola, bienvenidos. Pues aquí hola, está nene. A nosa casiña que como ves, Mónica. Hey, Tarabela. Tenos medo. Di hola a todos. Hola, nene, cantos anos tes? Cantos anos tes? Tres. Que grande, sí. Sí, pero xa vai facer catro dentro de moito que vai facer un cumpleanos moi grande. Fani, que faz aquí, Fani? Que fago? Pois cumplo o soño da miña vida, básicamente. Menos mal que coincide co del. Sí, sí. Vai ser casualidade, seguro que vai ser casualidade todo, ¿verdad? Como di miña sogra, xuntáronse a fame coas ganas de comer, entonces. Porque ti tamén tiñas traballo en Barcelona? Eu tiña traballo en Barcelona, claro, claro, claro. Sí, sí. E aquí de que traballas? Aquí traballo do mesmo, en logística, en transporte marítimo e aéreo. E desde onde ves ti? Ti onde es? Eu son de Redondela, nací no Porriño, pero son de Redondela. E como te xuntas con Desillera? Porque dicen que nunha boda sae outra. Por la organización da boda de mi irmán, el estivo un pouco, bueno. A irmá de Fanny vivía en Silleda, xa. Bueno, rapaces, pues nada, que foi un placer coñecervos, pues sí. Que sigades sendo felices onde vaiades. Sodes moi viaxeiros. Un biquiño para vos e un biquiño para todos os galegos que non ven, que nos ven, galegos, galegas, galeguiños. Chao, bravo, moitas gracias pola visita. Gracias, chao, chao. Cando estaba traballando en Londres, María enamorouse dun neozelandés, ou como din aquí, dun kiwi. Hai 9 anos decidiron vir a Nova Zelandia e agora viven cos seus fillos en Auckland, a cidade máis grande do país. Hola, María. Hola, bos días, benvidos a Auckland. Son María de Pontevedra, levo aquí xa 9 anos e traballo en comunicación. Estamos no peirao de Auckland e dende aquí saen os ferries que van á illa de Waiheke, onde imos agora. E hai ferries todos os días, ten un horario bastante completo porque tamén hai xente que vive en Waiheke e ven aquí á cidade a traballar todos os días. E isto é o porto de Auckland de mercancías, é o segundo máis grande de Nova Zelanda, o máis grande está en Tauranga. E ali arriba podedes ver a Sky Tower, é a torre máis alta en Auckland. Mira, Mónica, aquí temos a isla de Browns, se chama Brown Island. Non vive nadie ali, pero toda a xente que ten os barcos pequenos atraca aí e pasa o día. Unha playa moi bonita no outro lado. Diante temos a isla de Rangitoto, que é o símbolo de Auckland. Esta é a isla de Waiheke e agora mesmo viven unhas 8.000 persoas de forma permanente na illa, pero logo tamén hai moitas casas de verán. En a illa hai moitas bodegas de viño e tamén se fai aceite de oliva, que está moi bo. Estamos en Oneroa agora, é un dos primeiros asentamentos aquí na illa de Waiheke. Imos visitar Oyster Inn, que é un pequeno hotel e restaurante, son clientes nosos, eu traballo para unha distribuidora e importadora de viños españoles. Eles compran e venden moi ben o Godello, que tamén se vende ben o Albariño aquí. Pois haberá que probarlo. O Menón. Hi Claire. Hey Maria. Hi. Hola. Muy bien. ¿Qué tal? My love is with Spanish wine, full stop. And Godello represents just a beautiful alternative. Claire estaba aquí contándonos que a razón de por que teñen o Godello, no seu restaurante, é que teñen venden ostras aquí. Este viño vai moi ben co todo marisco. Como non poden na illa, non crecen este tipo de uva, e tampouco crecen o albariño porque a temperatura é media, a razón porque compran este viño de Galicia. Porque ti fixeches un bo traballo, supoño. Bueno, os da oficina de ventas fixeron un bo traballo. Eu me encargo de falar cos donos e decidir como imos a comunicar estes produtos aos clientes neozelandeses. A ver que tal está despois de 23 horas de viaxe ata chegar aquí. Canto custa unha botella? Uns 40 euros a botella e 7 euros o vaso. A ver, proba aí. Saúde. Sí, es. Está buísimo, está mellor que a la. Galegos no mundo, welcome to the Oyster Inn, welcome to Waiheke.
E agora vamos facer unha parada técnica, vale? E logo. Que están xogando os All Blacks contra os Pumas de Argentina, o rugby e o deporte nacional. O país párase cada vez que xogan os All Blacks. E hoxe temos un partido contra Argentina, que hai que velo, como se estivéramos en España vendo España-Inglaterra. Así que imos ver como vai. Argentina 12, Nova Zelanda 14. Va moi cerca. Está na segunda metade xa. A segunda metade, sí. Mira, por que se chaman os All Blacks? Se chaman os All Blacks porque cando fixeron unha expedición a Inglaterra ao finales do 1800, levaban as camisetas negras todo o equipo. Cando xogaron ali, ganaron todos os partidos. Entón fixéronse moi famosos e empezaron a chamarlles os All Blacks. O meu marido encantalle o rugby, cando vivimos en Galicia xogaba co Mareantes. Os meus fillos xogan o rugby tamén, Adam, o meu marido, que é o entrenador do equipo de Luca, o meu fillo maior. Se chama Adam, deduzo que é de aquí, ou que? É de Oakland, sí, o meu marido de Oakland, naceu aquí, nos coñecemos en Londres. Acabou o partido, 33 para os All Blacks, 15 para os Pumas. Moi ben, xa podemos ir tranquilos e seguir coa viaxe de hoxe. Colegas no mundo, welcome to New Zealand. What would you do if early money comes for you, yeah? I'm gonna run and step up to the sick room, come down to the dance hall, lose sight, get a grip up. Come on and dance with me to the rhythm of love. Golly, earth man mixed with the sound system. Que bonito isto, María. Onde estamos? Estamos na praia de Palm Beach, en Waikiki. Como podedes ver, as praias aquí están moi limpias, realmente moi bonito. Estes árbores, que se chaman Pohutakawa, é o árbol típico de Nova Zelanda. Son árbores que crecen nas ladeiras. Para que teña este tamaño, ten que ter por lo menos 200 anos. O sea, son árboles que xa levan aquí moito tempo. En Nova Zelanda aquí hai moitas leyes que protexen a natureza, é por iso que a xente ten moito cuidado coas praias, cos bosques e demais. E os nenos nos colexios sempre se enseñan a recoller e limpiar. Nunca verás basura nas praias. As campañas para os rapaces chamanse Be a Tidy Kiwi, que é un kiwi que recoge e que mantiene as cosas limpias. Bueno, ya lo rendimos, entonces. Ahora volvemos a ciudad. E xa estamos en Oakland. Oakland se coñece como a cidade das velas porque moitísima xente ten un barco pequeno de vela. Aquí retransmiteron as regatas da America's Cup, que foi a semana pasada. Desafortunadamente perderon a regata. Estaba toda a cidade volcada coas regatas. No centro financiero as oficinas deixaron de traballar e a xente viña aquí, á zona do Porto, a ver as regatas. Se queredes, podemos ir agora á torre. Imos para arriba. Aquí estamos na Sky Tower, vindo todo Oakland, que por extensión é unha das cidades máis extensas do mundo. E ali tedes a Marina, de aí ven o nome da cidade das velas. Pero tamén quería ensinarvos o ponte que conecta o centro da cidade coa parte norte, pero todo iso da lá está considerado Oakland tamén, segue sendo a mesma cidade. E agora mesmo hai un grupo de enxeneiros españoles que están facendo un túnel para conectar esta parte da cidade coa parte norte. Eu traballo ali ao lado do Hotel Mercure e o meu marido aquí no edificio Telco. Que é o teu marido? É enxeneiro. Se queredes, podedes mirar por aquí abaixo o alto que está a torre. Un pouquiño de medo, eh? Como podedes ver, hai varias montañas que realmente son volcanes. En Oakland hai uns 12 volcanes na cidade. Desde esta perspectiva podemos ver Mount Eden, One Tree Hill, Mount Hobson, e ali no fondo Mount Wellington, que eu vivo na falda dese volcán, que afortunadamente está inactivo. Esta é unha das actividades que podes facer na torre, tirarse da torre para baixo, pero comigo non contedes, que eu non me tiro.
A miña familia, sí. A ver, este, e Luca. Saúda, Luca. Hola. Este, Oliver. Hola. Este, Adam, o meu home. Encantada. E o Can, Cluny. Que bonito. E Cluny. E que guapos todos. Que familia máis guapa tes. Moitas gracias. Onde estamos? Que zona é esta? Onde nos encontramos? Isto é o centro da cidade, estamos moi cerca de Queen Street. Esta zona realmente representa moi ben a xente que vive en Auckland, que son de moitas zonas. Temos asiáticos, hindúes, europeos tamén. Galegos, o menón. E logo tamén temos xente das illas, do Pacífico e maoríes. Dixeches que vos coñecerades en Londres, por que non quedastes ali? Pois non quedamos en Londres porque Adam solamente tiña un visado de 2 anos. Os países que forman parte da Commonwealth poden viaxar e traballar en noutros países da Commonwealth, pero ata un máximo de 2 anos. Entón acabouse o visado e me dixo: "Queres vir a Nova Zelanda?" Eu dixen: "Está moi longe." Dixe: "Sí, pero é moi bonito, seguro que te vai gustar." E vim para aquí. Aquí nos quedamos. Pero os nenos estuvimos en Galicia. Sí? Sí, son galegos. ¿Tedes pensado volver algún día a Galicia ou viviredes aquí para sempre? Non se sabe para sempre, pero probablemente volveramos cando seamos máis maiores, Adam e eu. Pero de momento, co rapaces, é mellor estar aquí. Pues moitas grazas por darnos un paseo por Auckland e ata sempre e moita sorte. Gracias a vos. Ata logo. Sí, adiós. Whangarei é a cidade máis poboada do norte de Nova Zelandia. Alí está unha das estampas máis típicas do país, as fervenzas e a exuberante vexetación. Imos coñecela con Juan Patiño, un cociñeiro de Queiruga no Porto do Son que leva nos Antípodas 2 anos. Hola, Juan. Hola, benvidos a Nova Zelanda. Chamo-me Juan, son de Queiruga, de Porto do Son. Levo vivindo aquí 2 anos e traballo cociñeiro. Pois aquí estamos neste pueblo, chamase Whangarei, a cidade máis importante ao norte de Nova Zelanda. Serán uns 15.000, 20.000 habitantes, que aquí as cidades importantes son pequenas. Pero ten marina. Ten marina, ten. Custa lle moito andar en barco, todo mundo ten barco, vai moito pescar. É casi obligatorio ter un barco na casa, porque non ten barco non é ninguén. E ti tens barco? Eu teño un calla, que vou safando. Queres mercar un ou que? Si, sí, gustaríame, pero unha vez que arreglo todos os papeles, pois xa empezaría a pensar máis en comprar barco ou mellor casa, ou mellor... Si, sí, estás contento aquí, entón? Bueno, contento non estou, pero aquí estás mellor que ela. As oportunidades que hai aquí, nin de casualidades podo topar ela. E como acabas aquí, entón? Pois foi un pouco casualidade. Uns amigos que estaban traballando en Barcelona pois comentaronme que se viñan a Nova Zelanda a abrir un restaurante e se quería vir con eles. Vin con eles, gustoume, ora... E aquí estás. E aquí estás. Mira, que se pode ver nesta vila, entón, aparte da marina... Hai aquí algo curioso, que había aquí un señor que coleccionaba relós, entonces decidiu donarlos ao concello para que fixeran un museo. Bueno, pois aquí estes son os relós que tiña el, que él foi un emigrante inglés, como a maioría dos blancos que estamos aquí somos emigrantes todos. Entonces él dedicouse a coleccionar relós para a súa vida e gustaba moito, sobre todo relós que tuveran máis que nada para medir o tempo, máis para facer o chiste, ¿no? Destes que teñen bromas e así. E aquí temos a Anne. Hola, Anne. Hello, Anne. Hello. Can you explain how this work? Yes, I can. I can show you a clock like this. This eye tells the minutes. This eye tells the hours. So it is now 1 o'clock. 1:15, 1:30. Very unattractive time. Bueno, pois este é un reloj francés que ten 150 anos. Os paxaros que vemos aí son reales, son disecados. Este agora funciona eléctrico, pero antes funcionaba con cuerda, con de man. Now I'll show you the world's biggest iPod. Este é o iPod máis grande do mundo, dixo. So this is a CD. Look how the holes are cut out on 3 sides. That piece of metal is folded into a little knob. Oh, okay. The knob gets caught on the point of a star. It turns and makes a note on the comb. You take the coin. Okay. And you put it in. Okay, Anne,
Thank you very much. You're welcome. Thank you for coming. Bueno, isto é o saludo maori, que non é aquí queira nada que a señora. Agora vamos ao que de verdade interesa. Bye-bye. Thank you for coming. Thank you. Bye. Juan, a ver, entón a que te refires co que interesa? Pois aquí en Nova Zelanda o importante realmente, bueno, este é un pueblo bonito, hai bastantes cousas, pero o que realmente interesa aquí en Nova Zelanda é a natureza. Mira, isto que é? Pois isto, aunque parece un cacho de plástico, é un árbol, en verdad, chámase kauri. E mira, este pequeniño que podo agarrar eu cunha man, pero este pode chegar a ser como de hasta o mellor 3-4 homes non poden abarcalo. Antes había moitísimos aquí, pero acabaron con eles. Agora están protegidos e están intentando recuperálos. Pois trouxemos aquí a ver unhas fervenzas, que isto é o que hai que vir ver a Nova Zelanda, que é natureza. E fervenzas aquí, podedes ver, son espectaculares. E neste país chove bastante, hai fervenzas por todos lados e todos son espectaculares. Parecense as do Toxa que tendes alá enseñada, non? Bueno, as do Toxa son máis altas. Que tes aí? Pois non sei, un bicho deste, como lle chaman? Bicho pau ou como lle chaman? Non sei. É bastante grande. Ai, mira, queda quieto, claro. Sí, sí, claro, fai como a pau, non? Agora parece un pau ou un jarabullo, como se di por lá. Acordaste do árbol este que che falei, que parecía de plástico, que era pequeniño? Pois este é un, ainda é bastante novo. Fíjate, son todos dereitiños, na mar de ben feitos. Por eso, non teñen nos. Por eso acabaron con eles, porque eran moi bons para facer os mástiles. E sabes que é isto? Pois será unha palmeira ou? Pois non, é un fieito. Un fieito? Sí. Imagina como son os carrachos, como son tolas. Bueno, pois hoxe tivemos mala suerte que temos un tempo de merda. Podías levar a chuvia esta para lá, que vos vai fazer máis falta a vos. Pero bueno, vamos enseñar aquí o que faco que non teño que traballar. Vou enseñar a fonota gran solera de Nova Zelanda. Pois aquí tens a gran flota. Que tens tres? Bueno, un é meu, que é o blanco ese, os outros son dun compañero de piso, máis outro rapaz que vem pescar moito con nós. Pero pescades no callan? Sí, aquí pesca, e pesca submarina, e pesca-se bastante, é bastante común aquí en Nova Zelanda. E pescan-se os peixes. Sí. Sí, que pescades? Sobre todo o que máis se pesca é o pargo, é o que máis lle gusta a todos, e hai pargos vos aquí. Podes pillar uns dos peixes. De cantos quilos, a ver? Bueno, eu collín esta semana, eu collín un de 8 quilos e medio. Sí, ó. Sí, así que se enchas fotos, tiros arriba. Esta é a miña casa, aquí ten no seu porche, aí tens máis fieitos deses. Aquí está moi ben no verán, porque cando fai soliño temos aquí a barbacoa, que é moi típico dos kiwis. Unha casa sin barbacoa non é unha casa. Bueno, a ver as fotos. Bueno, non son realmente moito de quitarlle fotos a todo o que pesco, pero un bicho como esta hai que quitar, que vale a pena verlo. Mira. Carai. Na miña vida pesquei un peixe como este. E tiraría de ti bastante, non? Bueno, a cana chiaba. Pero eu queria a prova de ver canto pesa, que eu creo. Que tranquila, que tamén a temos. Aí o tes. 8,4, sí señor. E onde o tes? Un cacho está na barriga e o outro ainda está aí no congelador, que isto non se acaba nun día. Bueno, pero se tendes fame, podemos ir hasta o restaurante onde traballo, e así tamén vendes o que facemos ali. Bueno, pois este é o restaurante aquí onde traballo, así que vamos para dentro a ver que hai. Bueno, pois estes son os meus compañeros. Aquí temos a Daniel, que é de Zimbabue. Hola. Temos a Stuart, que é de Inglaterra.
Hola. Emmanuel, que é de Italia, e Ragu, que é de India. E que menú tedes aquí? Pois aquí é un especializado que é justo aos kibis, é o filete á parrilla. Estilo así, estilo americano. Un bo filete á parrilla e a papar. E ti non botas de menos nada de comer, dala, traballando nun restaurante? Bueno, botanse bastantes cousas de menos. Como que? Ah, a tortilla de papá. Non é o que se di, non, a tortilla de miña nai. Non hai ninguna mellor. E cando vas volver probala? Con pouco de suerte, próximo verano. Mas cada ano? Gustaríame, pero non se pode. Estou vindo cada ano e medio. Bueno, pois que che vaya ben e que teña moita sorte, que sexes un cociñeiro moi famoso aquí en Nova Zelandia, vale? Bueno, famoso non, rico, rico, como arxiñando. Venga, chao. O vigués José Colmeiro sempre lle tirou Nova Zelandia. Cando lle ofreceron vir dar clases de español á Universidade de Auckland, non o pensou dúas veces. Con el imos coñecer mellor a historia e cultura dos primeiros poboadores das illas neozelandesas, os maorís. Hola, José. Que ahora, benvidos a Auckland. Son José Colmeiro, son de Vigo, levo 3 anos vivindo aquí en Auckland e sou profesor de estudios hispánicos na Universidade de Auckland, na Cátedra Príncipe de Asturias. Onde estamos, José? Estamos no Museo de Auckland. É un lugar fantástico para coñecer un pouco a cultura dos maorís, que é unha parte moi importante da cultura de Nova Zelandia. Mira, como nos saudaches. Que ahora é unha expresión na lingua maorí que tedes aquí e que significa benvidos. Pode significar tamén gracias ou todo ben. Pues mira, esta é a chamada de atención para ir a ver o espectáculo dos maoris que vamos ver ahora. É un espectáculo de danza, de música tradicional de aquí, da cultura maorí. Unha parte importante deste espectáculo é a danza da haka. E a haka é esa danza que tamén se adaptou para os partidos de rugby. É sempre o principio que se ve toda a formación deportiva bailando a haka. Isto é o motivo original que vamos ver ahora. One which is performed with synchronized hand actions and these hand actions Que gusto, che. A verdade é que sí, é un espectáculo. Sí. O baile do popoi e a jaca. Quería enseñarte esta construcción que é moi interesante. Chámase unha pataca. ¿Ah? Unha pataca. Ok, é algo moi similar a algo que temos en Galicia. É un hórreo. É un hórreo. Todos os poblados maorís ten sempre unha especie de hórreo comunal. E como ves, é elevado tamén por encima do chan, por a mesma razón, para proteger todo o que se mantén dentro, as verduras, as vegetais, todo iso. É curioso que chamase unha pataca, además que é unha palabra maori, vai te saber como chegou aquí. Mira, Mónica, un fento. Igual que temos o hórreo maorí, temos o fento maorí, o fento de prata, que é un símbolo da cultura neozelandesa, da cultura maorí. Os maorís son a primeira poboación que chegou a Nova Zelanda no século XIII. E onde viñeron? Viñeron da Polinesia. Eles eran navegantes. Moitas cosas que vais a ver aquí son os medios de navegación que eles eran moi adiantados. Como, por exemplo, esta canoa que chamase unha faca. Eran uns artistas. Eran verdadeiros artistas, de traballadores da madeira, como podes comprobar aquí. Mira, sabes unha cousa? Unha das tribos maorís chamase como eu. Chamase os Josés. Sí, sí, sí. Unha cousa moi curiosa é que unha influencia por un navegante que vino da Península Ibérica no século XIX. Parece que tuvo moita descendencia. Hai como 15.000 maorís descendentes dese José que viño de Segovia. E chamase Josés. Que se chaman Josés. Chamase Josés. Hai dos xogadores do rugby de aquí que son Josés. Mira, esta é unha colección de retratos dos últimos xefes maorís
do século XIX, e todos eles representan como eran os mocos. Os mocos son os tatuaxes, pero eran peligrosos de facer, e de feito, algunas veces, as persoas collían enfermedades e morrían. Pero teñen unha gran importancia representativa, precisamente porque cada moco, cada tatuaxe contaba unha historia, e normalmente eran historias da súa propia xenaloxía, os seus ancestros. A ver, José, temos kiwis, temos sorrios, temos fentos, temos josés. Onde estamos? Estamos nas antípodas. Hai moitas cousas parecidas, pero hai unha cousa que é moi diferente aquí en Nova Zelanda. A actividade xeotérmica e sísmica, que é moi importante, e particularmente os volcanes. Porque aquí, na mesma cidade de Auckland, temos 50 volcanes. Carai, en activo? Ningún deles en activo, pero se poden visitar. De feito, hai uno que está moi cerca de aquí que podemos visitar. Pero xa vedes, todo isto son un pouco as rochas naturales basálticas que ten un sonido moi especial. Olha aí, foi unha muñeira. Pois sí. Mira, con isto podes facer a música rock. Como as campanas da Catedral de Santiago. José, sí que parece que estamos en Galicia, ¿eh? Pues sí, día más galego casi imposible, ¿no? ¿Qué pasa? ¿Es entre así o qué? No siempre así. Chove moito, pero también fai moito sol. Entonces, después tes estos bonitos arcos da vella que saen. ¿Y ti qué sabías de Nova Zelandia cuando viñeste? Pues no sabía moito. Era un misterio, pero era un sitio de esos que siempre quisen visitar. ¿Quién no quiso ir alguna vez a las Antípodas? E ti vives por aquí cerca, sí, aquí, ¿no? Aquí mesmo, a dúas rúas daqui. É unha zona moi de paseo, moi de venir ás praias. Todo isto é o paseo marítimo, ¿no? Podemos ver a tua casa, entón, xa que chove. Sí, por lo menos dentro non chove. Vamos, para acá. E que tes aí? Mira, aquí tes o Santiaguiño, o peregrino de moitos viaxes que hai por aquí. Cada uno destos é un viaxe. E aquí metedes un galego nas escaleiras en Nova Zelanda. Hai algún reconquiño galego aquí. Aquí tedes recordos de Sargadelos. Que viñeron desde alas a romperse. Sí, un milagro, viñeron de Sargadelos. Mira, aquí tedes outro reconquiño galego, con os ilustres galegos. E aquí en Nova Zelandia que se fala? Pois en Nova Zelandia é un pouco como en Galicia. Tenemos dúas linguas oficiais, o inglés e o maorí. E mira, de feito temos aquí dos canales de televisión en maorí, o Maori TV. Non sei que estarán poñendo agora. Vamos a ver. E coexisten as dúas linguas sin problema? Sí, sin ningún problema. Iso é maorí. Están falando maorí. Sería o telexornal daqui. Sí, pero non me preguntes que están falando, porque eu coñezo unhas palabras nada máis. Tienes profesor de español. Sí, de estudios hispánicos xa me chega. Pero mira, Mónica, para mí o atractivo máis grande de vivir en Auckland é poder estar aquí a perto do mar en un día normalmente con vistas moi bonitas, pero tens que volver outro día para verlo como... Sí, como quedan tan cerca, non sabes? E canto custa aquí vivir á beira da praia? Hombre, vivir en Auckland é caro en todas partes, porque é unha cidade que ten moita inflación, pero vivir na beira da praia é ainda máis. O prezo medio aquí en este barrio de Mission Bay pode ser un millón de dólares kiwi, que, bueno, pode ser como medio kilo de euros. Onde imos entón? Pues mira, esta é a rúa principal de aquí do barrio de Mission Bay, e normalmente esta sería a zona onde está sempre a xente, pero claro, como o día é un pouco así como é, non hai tanta. Mira, aquí ten empanadas hoxe. Mira ti. Aí. Estamos brindando con unha cerveza kiwi. Pero aquí todo é kiwi. Claro, porque kiwi significa de Nova Zelanda. Entón, o kiwi é o paxaro nacional, é o símbolo de Nova Zelanda, e por extensión, todas as outras cosas que son kiwi significan de Nova Zelanda. A fruta do kiwi, que chamase o kiwi fruit, é un invento dos granxeiros de Nova Zelanda nos anos 60, porque o producto, o que chamamos o kiwi, era a grosella chinesa. Pero eso non vende. Entonces pensaron, ¿cómo podemos chamarlo para venderlo por todo el mundo y que se identifique con Nova Zelanda? Ah, o kiwi.
Pero ti estás contento aquí, non? Sí, estou moi contento. Quedas máis aínda, máis anos. Pois sí, por ahora sí. Tres, e canto vas quedar? Llevo tres anos indefinido. Porque che vaya moi ben, vale? Sí, moitas gracias. Un saludo a todos os galegos do mundo. Noa traballaba na banca en Barcelona e un día decidiu que non lle gustaba como se estaban facendo as cousas nese negocio. Así que ela e o seu mozo colleron a mochila e emprenderon unha aventura que rematou en Nova Zelandia. Hola, Noa. Hola, galegos. Benvidos a Bahía de Abundancia, Nova Zelandia. Hola, son Noa, son de Pontevedra, levo aquí un ano e sou profesora de español. Onde estamos, Noa? Estamos en Omokoroa School, que é unha escola que está en Bay of Plenty. E van todos descalzos aquí ou que? Sí, aquí é moi normal ir descalzo, o sea, todo o mundo, non só na escola, tamén na rúa. E xogan o fútbol? Non. No, aquí se xoga o rugby. Como podes ver, estamos nun campo de rugby, está no recreo, que eles chaman o lunch time, e sempre están xogando rugby o... Entón non das clases aquí, ti? No, non das clases aquí. O que estamos facendo aquí é un concurso que se fai en Bay of Plenty, entre todas as escolas. O que facemos é visitar cada semana unha escola. O que facemos é ensinar un poquinho de español, como un pouco para introducir a lingua, pero unha maneira divertida. E aproveitamos que hai un concurso a nivel regional, que un dos estudantes o que hace é nominar a profesora para tirarla pues, desde un avión, chamase aquí skydiving. E forma parte dun concurso de radio para tirarte, por exemplo, a ti dun avión? Sí, a unha profesora, en tal caso, sí. Hello, español! What the hell? Estou dicindo que para nós que é moi, moi, moi extraño ver os nenos na escola fora sin zapatos. Vou preguntar por qué. Some people, they like just the feeling of grass or mud or sand or something. Well, yeah, moi interesante porque ele dice que moitas persoas sienten como moitísima conexión quando están sin zapatos coa terra. Que bonito. Yep. It's the Kiwi way, it's sort of what we do in New Zealand. É a maneira do kiwi, é algo como totalmente cultural, é algo típico dun kiwi de verdade. Non levar zapatos. These guys here, they come from Spain, but they come from a part of Spain, in the north of Spain, and we call Galicia. Where is Spain? Right here. It's perfect. So is benvidos? A Bahía, a Bahía da Abundancia. Da Abundancia. Very good. Moi ben, Noa, xa se fala galego nos antípodas. Ah, sí. She said that you speak galego here in the far away of the wall. Yeah. Bueno, Noa, eu creo que tens moitos puntos para que te tiren dun avión. Porque faz moi ben, eh? Okay, gracias. Galegos no mundo, benvidos a Nova Zelandia. No, esto parece unha escola moi rural, non? A non ser en Auckland ou en Wellington, todas as escoliñas son así moi rurais. Es que son bilingües. Falan inglés, sí que teñen o idioma maori tamén como segundo idioma, que normalmente teñen algunha asignatura en maori tamén. E onde imos agora? Agora nos imos a Tauranga, que é moi perto de onde vivo eu. Estamos no porto de Tauranga, que é un dos principais portos da Nova Zelandia. Aquí estamos no mercado local de peixe, que non é, é un bastante diferente aos mercados que hai en Galicia, como vais a ver agora. Logo. Bueno, en Galicia máis lonxa, todo o mundo gritando, todo o mundo máis en plan, quen quero peixe? E aquí non, é máis tranquilo. E todo o mundo comendo? Todo o mundo está comendo fish and chips, que é máis o pescado con patatas fritas. Vale como uns $14 para dúas persoas. A ti gustache? No. Unha cousa moi típica aquí son estes banquiños que hai en todas as partes onde hai vistas aquí en Nova Zelanda.
E como te acolleron os neozelandeses? Os neozelandeses son un pouco excepcional, son super amables, te tratan super ben. E se eres unha persoa de fora, sempre es como... creas como moitísima curiosidade e te preguntan, ah, de onde eres, que idioma falas, intentan aprender algo do teu idioma tamén, o sea que moi ben. Mira, ti onde vives? Eu vivo no Mount Maunganui, que é como 4 km de aquí, e vamos agora a verlo. Pois aquí é onde vivo. Carai! Vivo a beira da praia. E como ves, é moi parecido ás Rías Galegas. A miña familia sempre me dice, para que te fuches a Nova Zelanda, se é moi parecido para aquí. Non hai ninguna diferencia? Pues se podes notar, aquí non huele a praia. En Galicia huele, debe ser as mareas ou algo así, pero aquí non hai olor da praia. Po todo menos esto. Está fría? Moi fría, é igual sí. Que Galicia, igual. E con quen vives? Vivo con un mozo que me está esperando aí. Hola, Diego. Hola. Que tal, encantada? Encantado, Diego. De onde és? Eu sou do Brasil, da cidade de Porto Alegre. Eu vivi durante meus últimos 6 anos na Espanha, onde eu conheci... a galega. Onde viviades? Vivimos en Barcelona. No, que facías en Barcelona? Pues eu estaba traballando na banca, levaba 7 anos traballando no mesmo traballo, estaba como un pouco cansada. Quería viaxear, quería aventura, quería un cambio grande na miña vida, así que le propuse a Diego, vámonos viaxear, compramos un billete de ida, non compramos volta, e vemos a ver que pasa. E onde fostes? Bangkok. Yes. Nos fuimos a Tailandia con a idea de viaxear por Asia durante uns meses. Estuvimos viaxeando como 4 ou 5 meses. Chegamos aquí directamente, nos enamoramos deste país. Decidimos quedarnos aquí por lo menos hasta que podamos. E agora estáis preparados para subir a ese monte dalí que é o que dá nome a Mount Maunganui? No, sempre estamos preparados. Ok, vamos. Bueno, vamos a comenzar a ascensión. Desde aquí temos como uns 25 minutos hacia arriba. ¿Cómo vas? Ben, a verdade é que é increíble. O increíble é que estamos yendo por unha montaña que ten un volcán dormido. Está dormido seguro, non? Espero que sí. A boa tranquila que creo que está dormido, Somos brasileiros. Bem-vindos a Nova Zelândia. Galegos no mundo. Esta illa que temos aquí á esquerda é a illa de Matacana. É unha illa que ten uns 20 km de largo, 3 km de ancho. É unha illa na que só hai maorís vivendo. Hai como uns 225 maorís. Hai 90 casiñas que están habitadas. Como vedes, aquí tamén temos uns bancos que é onde a xente se pone a ver as vistas. Precioso aquí na Nova Zelanda. Chegamos, Noa? Sí. Dabas un peso por nós. Por fin chegamos a cume. Eu non sabía que ibais a poder, pero sí. Nos facemos isto todas as semanas. Venimos e facemos un training desde abaixo hasta aquí. Vives aí abaixo? Vivimos aí, a nosa casa está aí. Esa é a praia que visitamos por a mañá. Como vedes, é un lugar increíble. Agora entendo por que credes vivir aquí. Sí, nos queremos quedar aquí. Non lle des ese disgusto a vos? Como a familia? Abuela, abuelo, María, mi hermana, venir a visitarnos. Iso sí, que veña a visitarte, que isto paga a pena, non? Sí, vai a pena, vai a pena. É bueno, precioso. Pois, vos que se xades moi felices aquí, vale? Moitas gracias. Gracias. Adiós, galegos. Adiós. Polo mundo. Chao. Adiós. Adiós. Hola, galeros, mi mando. Galegos no mundo. Welcome to New Zealand. Hola. Galegos no mundo. Welcome. Okay, we do it again, we do it again. Hello, I'm Phoebe 102TV. This is Billy Drake speaking. Hello.